Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario de Arousa. Hoxe está con nós Adai González, que é fundador do Club Cormoráns de Arousa. Bos días, Adai, gracias por vir ata aquí. Grazas. Bueno, estabasme contando como empezou isto, ¿no? Que hai moi pouquiño que empezastes co club, e contame como foi esa fundación. Sí, a finais do ano pasado, a mítica de que estamos xuntos os amigos, por que non montamos un clube? Cando propuxeron, dixenlle, queredelo montar? Administrativamente, o resto de trámites burocráticos, xa fixéronse pa diante e fundamos o clube. Hai moi pouquiño, entón, hai... Sí, prepararonse os papéis en decembro do ano pasado, presentáronse xaneiro, febreiro e aprobado cuestión de finais de marzo, abril. Carai, o sea, que reciente. Eso é un clube de pesca deportiva, non? Sí, exactamente. Contame un pouquiño que é a pesca deportiva. A pesca deportiva entendémolo como un deporte no cal propoñémonos, sobre todo, máis que pescar, desconectar. Porque ten un efecto mar, un efecto kármico psicolóxico sobre a xente, que queiras que non, funciona mellor que moitos fármacos. Sí, desde logo que sí. E despois ten esa parte, por unha parte a parte psicolóxica, por outra parte a parte de dar con especies, as cales teñen un custo alimenticio, xa non só alimenticio nin económico, senón gastronómico típico da zona. É competitiva? Competides entre vos? Hai varias modalidades, como a todos os clubes, hai unhas probas oficiais da federación, e para esas hai que clasificarse con unhas probas internas dos clubes. Chámanlle sociais, e basicamente eso, fanse unhas quendas para competir internamente, e dos que obteñan maior puntuación son os que acaban indo ás probas oficiais. E, lóxicamente, nas probas oficiais empezan por provinciais, logo autonómico, logo xo pasas ao nacional ou competicións internacionais. E máis aquí en Arousa temos o caso de Rosa, que é campeona do mundo en surcasting. É que entón gaña o que vai collendo puntos o que máis pesca, entendo, non? Sí. O que máis cantidade... Establecese normalmente punto gramo, indiferentemente por especie. E que especies adoitades pescar e que ferramentas adoitades utilizar? Aí é segundo a modalidade. Este clube naceu, xa que casi todos os clubes toda Galicia nacen en base ao surcasting e o spinning, que son modalidades ou de pesca desde praia ou pesca con señuelos. Este naceu nun principio porque a maioría dos socios se guste moito a pesca do calamar e do choco. E claro, aí segundo que modalidades tes unha serie de aparellos, canas, e claro, non é todo, non é un tutu revolutum que baila todo para todo. E cada canto quedades ou como vos organizades para ir pescar? Ahora, tal como está a situación, como acabamos de empezar, a historia é que pretendemos que a partir de setembro empezar a facer esos pequenos torneos internos para esta realización, debido a que hai moita xente, turistas nos portos, xuntar moita xente inviable en praias, que as normativas municipales de praias, dende o 15 de xuño ata o 15 de setembro non se pode pescar de día nas praias, só se pode a pesca nocturna, lóxicamente, para non interferir cos bañistas, ni se claven anzois. Claro. E claro, estamos ás pensas a deixar pasar o verán para poder organizar estas quedadas dentro do clube. E agora mesmo cantos sodes? Agora mesmo non lle podría dar a cifra exacta. Sei que pasamos da 12 xa da dúcia, pero non sei a cifra exacta porque non vin o inventario de socios. Sei que fai non moito tivemos unhas charlas sobre a pesca do chocro do calamar, que foi celebrada na Asociación Veciñal do Piñeiriño, e imparteu na Guillermo Picho Pesca, e ali tuvemos unha asistencia sobre 35 persoas, das cales creo que a mitad son socios hoxe en día. Carai, o sea, que hai moita afición aquí en Vilagarcía a pesca, Sí, hai bastante afición. Se calquera se dá un paseo polos atardeceres no porto, verá moita xente practicando pesca. Que sucede? Que Vilagarcía é un punto dentro da ría, quizáis o máis interno de todos. E aquí temos tres especies, que serían o choco, a rincha no verán e moi pouca lubina. E a lubina que hai aquí saben lepe, porque as que viven nos portos é moi difícil pescalas. Sí, porque saben escapar. Non é que sepan escapar, podelle presentar xa sexa camarón, calquer tipo de miñoca, señuelo, e son moi desconfiadas. E máis, se calquera dá un paseo entre a zona que están os pantaláns e a tir,
Nese pequeno treito que hai, podes ver lubinas de 2-3 kilos perfectamente. Caramba. Estamos falando con 50 centímetros de auga. E esas saben lepe. E ti recordas así algunha vez que pescaras algo que che quedara así grande? Sí, contundente, sí. Teño sacado róbalos de 5 ou 6 kilos por detrás de cíes e de ons. Mi madre. Son picadas simpáticas, e acordaste sempre dela. E que máis, teño, lóxicamente, imaxes do... Supoño, claro. Ou despois estar intentando pescar chocos e calamares ca potera, e entrar nunha lubina a potera, é unha cousa de que diste unha venda vida e acabouse. Son cousas moi raras que pasan e na pesca sucede. Claro. E que facedes despois con todo iso que pescades? Con todo o que pescamos, moi fácil, sempre autoconsumo. En caso de que pesquemos, por exemplo, o cupo de chocos que podes pescar nun día son 5 kilos por persoa. A mí 5 kilos, lóxicamente, nun solo domicilio é moito. O que fago? Reparto ca sogra, con meu pai, ca veciña. Xa evitamos, lóxicamente, a venda del, porque a pesca deportiva, se vendes, eres un furtivo. O sea, aí non hai términos medios, porque despois, por culpa de 4 personaxes, englobas a todo un sector, eso non pode ser. Claro, existe tamén dentro de... Imagínome que seguirá existindo, cousas que pasan, pero bueno, cada un ten que responder polos seus actos. Efectivamente. E os socios que tedes teñen algunha cuota? Sí, hai dous tipos de cuotas. Unha cuota que é simplemente a inscripción como socio do clube, que che permite participar en todos os eventos que realiza o clube, e despois hai unha cuota que incluye tamén a tarxeta federativa, para poder competir nas competicións oficiais, valga a redundancia. Esa tarxeta da federación conleva un seguro xa que a Xunta para pescar en portos de Galiza, nalgúns portos pide que estés asegurado dende fai uns anos. Eso trouxe unha gran polémica debido a que rapaces por baixo dos 16 que non teñen licencia e xente maior dos 70 queda excluída. A xente maior de 70, en teoría, ninguna aseguradora os cubre, non se poden sacar a tarxeta como pescador federado, esa persona, en teoría, estaría nunha franxa legal pescando nun porto, que é unha cousa que non entendemos. Que se exixa uns tipos de seguros que queden excluídas unhas certas parte da población. Entón, para participar nas competicións oficiais tes que estar federado, e para competir no club tamén? Non, para competir no club non. Por iso falamos de dúas modalidades. A de socio dun clube, como de calquera asociación, e logo está a opción, se quere competir a ese deportista, que se faga tamén socio ca cuota federativa. E cantas son? Que cuotas son? Estamos falando que socio máis cuota federativa no orden de 50 euros anual, que vai ano natural 1 de xaneiro, 31 de decembro, a cuota de socio simple estamos falando de 25 euros, se non me falla a memoria. E ademais de ir pescar e organizar estas competicións, que máis actividades facedes? Porque falaches de charlas, que máis organizades? Desarrollamos unha serie de charlas, empezamos ca primeira que comentei antes, sobre a pesca do equín, que é o calamar e a sepia, basicamente, e queremos centralas nas diferentes modalidades que vamos a realizar. Que faremos con elo? Porémonos en contacto, estamos en contacto con membros de outros clubes, como por exemplo Rosa, que falamos antes, Ramón, que pertenece ao mismo club do Isco, para que veñan a impartir, por exemplo, o espacio de surcasting, debido a que eles teñen unha trayectoria, unha experiencia moi grande no sector. Despois farémola de spinning, que é a pesca cos señuelos, que é unha pesca moi arraigada nos últimos anos en Galicia. Todo o mundo procura a pesca spinning lubinas e grandes depredadores, despois abadexos, túnidos. É unha pesca moi arraigada en Galicia. O sea, que organizades esas charlas, pero para entrar no club xa hai que saber algo ou podes entrar sin saber nada? Hai xente que chegou sen noción ninguna. Estas charlas facémolas, lóxicamente, porque hai de todos, pescadores hai de todos os rangos. Xente que leva pescando dende cativo, e rapaces, e xente maior, por exemplo, que se xubilou fai nada, e que busca unha actividade que facer, están abertas a todo tipo de coñecemento. E iso non hai límite de coñecemento. Calquera que chega ali pode preguntar, como sucedeu, de mira, isto como se fai, que eu acabo de empezar a pescar fai un mes e teño dúbidas. E para iso en parte estamos, para que a afición medre. E ten algún risco? É unha afición que ten algún tipo de risco? Según a modalidade que practiques. Aí se falamos da pesca de surcasting, que é a pesca dende praia, riscos son moi mínimos, un tropezón. Estamos falando dun tropezón na area que non pasa nada. A pesca xa, por exemplo, dos calamares e as sepias no porto, tes un cantil.
podes cair. Pero a pesca, por exemplo, a spinning na rompiente, todos os anos o mar cobras unha vida de pescador deportivo, sí, porque estás no medio das rochas, podes pisar un alga a patinar, unha ola pode te levar ao mar, e todos os anos se cobra a vida de algún pescador aquí en Galicia. De todas formas, para a xente que se estea animando a meterse nisto, que beneficios lle dirías que ten, que van a topar si practican a pesca deportiva? Que van a topar máis alá do que falábamos de capturar un peixe, ter a opción de devolvelo debido ao gran tamaño que teña por ser un gran reproductor, ou ben porque non dá a talla, porque todos os peixes teñen unha talla, e nos que devolver ao mar, o que falaba, sobre todo o inicio, a parte mental. Ir a pescar, basicamente, é unha desconexión na natureza, e cando chegas á casa é moito mellor, volvo a insistir, que calquer fármaco. É moito mellor, se a xente fose máis a pescar, iría menos ao psicólogo, literalmente. Sí, sí. E ti como te iniciaches? Eu iniciei-me de cativo, estamos falando, iniciei-me al ano 89-90, cando ainda en Vila García estaba aberto, que se chamaba, como se chamaba, non me acordo, Efectos Navales Rosés, que actualmente é o Bianco. Estamos falando que demoleron ese edificio e refixérono. Xusto onde está a rotonda da Policía Nacional, o PAF que hai ali, pois eso antiguamente era o Corte Inglés da pesca. Estamos falando finais dos 80, principios dos 90. Era unha tenda emblemática. E todo gracias a meu pai, que foi o que me meteu nesto da pesca. Falabas de comprar cousas, claro, hai que gastar moito en material. Sí e non, lóxicamente, cando empezas, eu vexo parte inútil comprarse a cana carrete premium, debido a que non sabes as modalidades que vas a practicar, e ao final é como a todo, se empezas querendo gastar, podes gastar infinidade. De inicio hai equipos moi asequibles, lóxicamente, co paso do tempo e coa evolución vas despois gastando moito máis. De inicio, calquer modalidade das tres que falei, por un presuposto inferior aos 150 euros, tes para meses. Tes para meses de pesca. Xa falando de cana, carrete, sedais, e xa sexan anzuelos, plomos ou señuelos. Tes para longo tempo. Estamos falando que con 150 euros, tes para meses de pesca. E despois, claro, según o presuposto de cada un, coñezco pescadores, amigos, que teñen carretes que custan 500, 600, 700, a cana outro tanto. Despois, claro, modalidades, se vas a pescar atúns, unha cana e un carrete son 2000 euros. Sí. Carai. Os carretes de atún, pez espada... Pescar atún para amortizar a cana. Ese non é só eso. Tens que dispoñer dun barco bastante grande porque hai que salir millas fora, o combustible, claro. Hai certas modalidades que son elitistas, como a pesca de grandes depredadores, porque non calquera pode gastarse 200 litros de combustible nunha xornada e demais. Pero o que falábamos agora mesmo, o custo da pesca non é excesivo, podelo practicar desde terra, despois sempre tes algún amigo ou alguén que teña un barco e sempre algún día ao ano ter unha xornada en barco que son moito máis atractivas, teñen moito máis picadas, xa non é só as picadas, podes te cruzar con moitísimos delfíns, agora no verán na zona de Ribeira ver pasar baleas. E claro, son alicientes que enterran os tes. E hai algún día de chegar sin nada? Moitísimo, moitísimo. O sea, a ver, un pescador que diga que pesca todos os días empeza mentindo. O sea, eu podo dicir que experiencia propia, 85% dos días podo chegar sen nada. E dese 85%... pode haber un 20% que sexa por devolucións de talla de peixes que non dan a talla, pero o 75% é de non ter picada, ao mellor. E estes últimos anos, certas especies notase. Se notas que hai menos, non? Hai menos, a lubina decaeu, calamar hai pouco, certas especies que se nota que decaeu. Motivos, sábense, pero non é agora... situación de dicir é culpa de fulanito, deste sector ou do outro. Entón, dirías fundamentalmente que hai que ter para meterse na pesca paciencia, quizáis? Moita paciencia? Sí, unha é paciencia. Dúas, a xente crese que pescar é moi monótono de estar quieto. Que falamos? Según a modalidade que practiques. Se falamos de surcástica, a pesca desde praia, ou egging, a pesca de choco ou calamar,
é máis estática, permítese falar cos compañeiros constantemente. Despois, o que falamos do spinning, é unha pesca moito máis dinámica, porque estás nunha pedra, probas un sitio, probas outra vez, aos 2 segundos móveste 200 metros, as míticas aplicacións de tracking GPS, onde está o faro de Currubedo, estamos falando que en 400 metros lineais de costa temos feito 8 kilómetros nunha mañá. Móvete desta pedra, volve para diante, volve atrás, proba aquí, ahora a marea permíteche entrar naquela esquina, que antes non che permitía, volve, vente de volta. E claro, a xente ten a costume de pensar que é unha cousa estática, pero claro, según a modalidade. Claro, entón hai que estar ben físicamente para según que modalidades tamén. Xusto, é igual que a pesca en agua doce, para patear río e patear as orillas do río, hai que tamén estar en forma, queres que non, os pescadores de río fan moitos kilómetros pateando. E recorredes toda Galicia para ir pescando? Últimamente, xa fai bastantes anos, por exemplo, a miña zona de pesca é a Ría da Arousa, pero despois non descartes que un día estemos pescando en Fisterra e outro día en Oia. Segundo, hai veces que quedamos con amigos que coñecemos de outras quedadas e demais, e según a situación ou tiramos por un lado ou por outro, pero o 80% das ocasións dentro na ría ou senón nas bocas da ría. Bueno, pois perfecto, Adai, pois animamos a xente a que se una a vos, se quere probar esta disciplina, non? Pódenos seguir en redes Cormoráns da Arousa no Instagram e en Facebook. Perfecto, pois a seguir medrando e moita sorte e moito ánimo. Moitas gracias. Gracias por vir. De nada. Gracias a vostedes tamén por estar aí, vémonos na próxima entrevista.